Despois das dúas primeiras citas xa disputadas en Lalín e Burela, Noia acollerá este sábado unha nova proba do calendario da Liga Xunta de Galicia de Break. A cita desenvolverase na Alameda a partir das 5 da tarde. En caso de chuvia trasladarase para o pabillón Agustín Mourís. Comezará con talleres de formación que se levarán a cabo a partir das 12:30 da mañán no noso espacio Xove, na Casa da Xuventude de Noia, e o evento terá lugar xa pola tarde aquí na nosa Alameda con entrada gratuita, quero decir que calquera se pode acercar a disfrutar deste espectáculo e será a partir das 5 da tarde. E agradecer sobre todo tamén á Xunta de Galicia a través da Dirección Xeral de Xuventude e Voluntariado e da Secretaría Xeral para o Deporte por darnos a oportunidade de levar esta disciplina en formato de evento competitivo a 10 vilas de toda Galicia. Estamos achegando unha nova alternativa de ocio saudable para mozas e mozos para que poidan desenvolver as súas capacidades físicas, pero tamén o seu talento, que poidan compartir igual que ocorre con outros deportes onde hai xa circuitos pechados, poida compartir esta afección. En Noia está prevista unha participación superior a 60 persoas, chegadas dende diferentes localidades galegas. No concurso haberá varias categorías, iniciación, intermedia e avanzada, tanto para individuais como para parellas. Poderán participar todas aquelas persoas que o desexen a partir dos 6 anos. Contaremos aproximadamente con 50 a 60 competidoras e competidores de diferentes niveis. Temos 3 categorías, unha de nivel iniciación, outra de nivel intermedio e outra de nivel avanzado, onde se poderá ver tamén ese progreso e as diferencias entre as diferentes categorías, e tamén seguramente disfrutemos dun ambiente moi cálido, moi festivo e ao final pois moi compartido, porque intentaremos tamén que se poida facer, se o tempo non o permite, ao aire libre, que como se disfrutan realmente estes deportes no seu espazo natural, que é a rúa. A comarca noiesa será tamén protagonista na próxima cita do calendario da Liga Xunta de Galicia de Break, que se disputará o 1 de xullo en Porto do Son, durante o Rompetiño.